O outro día contáronlles aquí como se inventou a palabra hindrúbido. É unha palabra esdrúxula e o galego ten unha certa querencia por estas palabras esdrúxulas que son moi sonoras. Lembren topónimos como Láncara, Náiara, Sóñora. Hoxe comentaremos tamén un topónimo, Prógalo, que dende logo non é Progalo. É moi importante a norma da Real Academia Galega que manda usar o til en palabras escritas con letras mayúsculas. Deste xeito, cando vemos os indicadores das estradas con letras grandes, podemos pronunciar correctamente os topónimos. E así sempre pronunciaremos correctamente Prógalo, como debe ser, e non o incorrecto Progalo. Prógalo foi inicialmente o mesmo nome que Prógolo en Lobios, no concello de Sober, en Lugo, e con forma abreviada Progo, parroquia e lugar no concello ourensán do Riós. Procul en latín significa lonxe, e Próculus era o nome que lles poñían en Roma aos meniños que nacían cando o pai estaba lonxe da patria. Ben, pois en documentos medievais de Lugo o actual Prógalo figuraba como Villa Proculi e Villa Procul. Agora xa sabemos por qué. Xa na antigüidade houbo un filósofo e varios santos que se chamaron Proclo. Ben falado. O galego é un idioma no que a maior parte das palabras acentúan na penúltima sílaba, como escarabello, cantaba, maiormente. Comparte isto co castelán. Iso quere dicir que as palabras agudas como falar, campá ou esdrúxulas como bébedo, gándara son menos frecuentes. A vogal que está na sílaba posterior ao acento cae de boa gana. A gándara pasa a gandra ou granda. Aínda así, o galego segue tendo unha cantidade grande de esdrúxulas, como a palabra axóuxere, que está catalogada nas enquisas como unha das palabras máis bonitas do galego, seguramente polo ritmo que ten. O gusto do galego polos esdrúxulos vese en que, ao lado da tendencia a facer palabras graves das esdrúxulas, como a que acabamos de ilustrar con gándara, gandra, hai tamén a tendencia inversa, que é insólita nas linguas, a de facer esdrúxulas das graves. Por iso a cobra se chama en moitos sitios cóbrega, o alustro, lóstrego, a lontra, lóndrega, e un bicho que ten pintas, píntega. As esdrúxulas son palabras moi expresivas. Ben falado. O galego herdou da lingua grega numerosas palabras esdrúxulas como catástrofe, náufrago, teléfono, e do latín tamén algunhas como tránsfuga, préstamo, idéntico. Moitas destas palabras son tecnicismos como científico, asimétrico, telefónico ou xeográfico. Estes tecnicismos son practicamente iguais en todas as linguas de cultura, e isto facilita a lectura de libros científicos en calquera lingua. A Real Academia Galega revisou recentemente o acento de algunhas destas palabras que en castelán o teñen alterado, e repuxo o acento galego na súa sílaba orixinal. Isto explica que da mesma maneira que dicimos apóstata, en galego correcto digamos aeróstato, reóstato e termóstato. Do mesmo xeito, en galego seguen sendo esdrúxulas palabras como aerólito, aeródromo e petróglifo. O acento grecolatino mantense en galego actual en palabras como cérbero e decénviro. En galego, para referirnos á lingua propia dos vascos, dicimos éuscaro. Como lle chamamos cando o mar entra na terra? Ría. Cal é a muller do príncipe? Ten que ser princesa. Ves como sabes? Unha das palabras esdrúxulas do galego é a palabra sécolas, que se utiliza en ditos como déixate de sécolas, non me veñas con sécolas, mira que eu non che ando con sécolas. É unha advertencia de que estamos falando en serio e de que o que estamos dicindo non é risa ningunha. A palabra, xa o saben, procede de cando a misa era en latín e as oracións acababan con per omnia saecula saeculorum. Polo tanto, cando vostedes falen en serio e queiran que lle presten atención, xa saben que poden decir: mira que eu non che ando con sécolas.